Aparte outra cousa, se lle pos no medio unhas vaquiñas, eso xa é fermosísimo. Máis bonito non pode ser, que hoxe coñecimos aí unhas vaquiñas en Cervantes. Unhas vacas, oiches, que están aí no medio do monte, na neve. Elas están contentísimas porque a neve encántalles. Os temporais non, Eles gustan que xa este a neve aí sobre o prado, elas pasear por aí, e nós temos moitas dúbidas e moitas preguntas sobre as vacas na neve, porque claro, pasarán friaxe ou non? Como se alimentan? Porque claro, con esa capa de xeo non poden pastar. Claro, a ver, a situación parece a priori bastante complicada, pero xa adianto, Rocío, que elas son completamente felices aí na neve, non cabe dúbida, aínda que prefiren o sol como a ti e como a min, parecen xa nós, pero elas están moi felices e nada se lle resiste a estas vaquiñas, así que hoxe, pois marchamos cara a Cervantes, coñecer a estas vaquiñas e tamén a este home, o seu dono Juan. El leva xa moitísimos anos encargándose delas e queremos saber como é ser gandeiro sobre este manto branco e, sobre todo, como se acostuman a elas, pois a estas condicións. Mirade como está de nevado Moreira en Cervantes, leva 3 días nevando e aquí baixo vive Juan, un gandeiro que dentro de nada ten que ir a abrirlle as vacas para que poida beber auga. Vaya casiña bonita que tes aquí, vaya estampa, cheo de neve está hoxe todo. A neve é moi bonita, pero para andaremos nos non se nos vai moi bonito. Pero bueno, hai que andar. Hai que sair sí o sí. Sí. Isto hai que sair sempre. Están saindo as vaquiñas, pero parece que veñen así un pouco como tímidas, non? As vacas hoy ven máis tristes que os días buenos, porque dicen, bueno, hoy está mal día. Pero bueno, van indo ben. Estes días de neve tedes algún cuidado especial con elas? No, dáselles que teñan sempre erva suficiente, pero bueno, dámosles sempre a mesma comida, non é un día darlles sopa e outro día bistec. Juan, e onde pasan as vacas a noite agora con este frío que fai? Pasan chorei onde están, buscan uns sitios un pouco... Reguardanse elas porque ten bastante terreno, non sabes? O cembas de uce ou xesta ou que sea. Estamos chegando xa ás túas vaquiñas, non? Sí, agora estamos cerca. E vas a ir por aí? Sí, e aquí poñemos o pastor para que non baixen pro que está aquí e marchen para casa. Senón, marchan. Ali non checan forneira. Claro. E estas ten que estar aquí, non ten que marchar. Chegamos aquí ás vacas que xa nos están observando, Xa están mirando, digo, hoxe ven xente extraña. Que a ti coñecen. Home, claro, de vir todos os días e tal, pero se ven alguén de novo... E deilles ven ás vacas? Serán as miñas amigas? Home, sí, as vacas agora máis ou menos miran, pero digo, pois só non facer nada. Esas estame mirando ás veces de frente, a veces de reollo, non a vexo moi amigable. Son boa xente. Mira para outro lado. Juan, ti dende cando levas sendo gandeiro? Ui, dende bastante tempo xa. De 25 anos, e sí, por aí tería 25 ou 26 anos. Gústache ser gandeiro, aínda que se entra neve? Gustoume, senón non volvería. Agora xa empezará a haber que quitalas, pouco a pouco, porque voume jubilar e detrás non haberá moito quen veña.